Sí, hola. Moi boas tardes, vamos a dar comenzo a esta sesión do pleno ordinario deste 3 de xuño 2024. En primeiro lugar, e antes de xestionar a orde do día que temos na convocatoria para este pleno ordinario, corresponde, tal como recibidas credenciais da Xunta Electoral, corresponde, como dicía, tomar posesión a concelleira e concelleiros do BNG que van a sustituir aos concelleiros que nas últimas sesións, unha das últimas sesións plenarias, anunciaron a súa renuncia e, polo tanto, deixaron de ser concelleiros. De tal xeito que, en primeiro lugar, nomearei a persona que vai a tomar posesión. Terá que achegarse hasta aquí para tomar posesión por parte do secretario. Sí? Ben, e en primeiro lugar corresponde chamar a María Teresa Galiñanes Prol, que ven de sustituir a David Torres Mascato. María Teresa, por favor. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumplir fielmente as obrigas. Aquí está en rojo. Ahora. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello do Grove, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo, por imperativo legal, e comprométome a E chamo a continuación a Anselmo Noia Martínez, que é o sustituto de Sara Abeijón Prado. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello do Grove, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo, por imperativo legal, e comprométome a defender. Debería estar grabado. Ben, pois, como acabamos de escoitar, tomaron posesión os novos concelleiros, concelleira e concelleiro do BNG. Tamén dicir que temos unha nova redistribución dos sitios dos diferentes concelleiros, porque é certo que nos últimos plenos tiñamos detectado un problema de non coincidencia dos micros para poder tomar posesión da palabra e cos asientos, e, polo tanto, esta é a nova distribución que vai a ter o pleno a partir de hoxe. E, a partir deste momento, tamén lembrar, como vimos facendo nos últimos plenos, que con este novo sistema de microfonía que temos, ainda nos queda pendiente a instalación dunha consola de control para poder dar a palabra que aínda non temos instalado. Polo tanto, de tal xeito, volvo a lembrarlle a todos os presentes que todo aquel compañeiro, compañeira, concelleiro ou concelleira que quera solicitar a palabra nos diferentes puntos que vamos a tratar, por favor, que levante a man. Eu lle cederei a palabra, porque os micros, como sabedes, xa pulsando actívanse automáticamente. Unha vez rematada a palabra, o que si vos pediría a todos que volveredes a pulsar para poder posibilitar que outro compañeiro ou compañeira poda facer uso da palabra. Damos, polo tanto, inicio á orde do día, que ten os seguintes puntos do día. En primeiro lugar, a aprobación das actas das sesións anteriores. Temos dúas actas: acta do 29 do 4 de 2024 e acta do 15 do 5 de 2024. Algúnha cuestión que trasladar? Sí, señor González.
Agora, vale. Nada, non teño nada contra actas, só era para dar ya a benvida aos novos concelleiros, a Maite e a Anselmo. Bueno, a benvida, espero que sea benvida. Nada, vamos vendo por aquí. Nada máis. Moi ben, certo é que eu estaba esperando a que se trasladara o primeiro punto e que tomáramos a palabra, pero bueno, aberta a porta por parte do Concello de Esquerda Unida, pois o mesmo. En nome de todo o Grupo Municipal Socialista, Maite e Anselmo, benvidos como concelleiros do BNG a este pleno. Ben, señor Le... Igualmente, nada, desexarvos moita suerte nesta vosa singladura como políticos e nada máis benvidos. Moi ben, pois, en tanto, procedemos a votar as actas, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos despois ao punto de actividade de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. Pasamos, polo tanto, agora ao punto número 1, que é o expediente 1633/2024, ditamen da proposta de declaración de festa de interese turístico de Galicia para a festa da Centola do Grove. Certo, pero, bueno, como por ser presidente hai un pequeno privilexio que o meu prevalece en todos os demais, entonces si é certo que para o resto dos compañeros teñen que estar apagados. Cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 1633/2024, declaración de festa de interese turístico de Galicia para a festa da Centola do Grove, ditaminado favorablemente pola Comisión Informativa Xeral, celebrada en data 28 de maio de 2024. En relación con este expediente, a festa da Centola é unha festa con gran arraigo popular, tendo en conta que se trata dunha festa con diferente formato á festa do marisco e que promociona soamente un marisco. Pódese dicir que a implicación popular é total nos últimos anos, fundamentalmente do sector do mar e do sector turístico, pero tamén o propio sector comercial. A afluencia de visitantes nas datas nas que se celebra a festa da Centola é importante para toda a economía local. Ao celebrarse nos meses de novembro e decembro, a afluencia do turismo de praia é nulo, polo que este tipo de festas incentivan visitas de turistas que invisten na nosa vila. A implicación dos diferentes sectores é visible nas diferentes edicións e pódese comprobar co aumento do número de establecementos participantes. Co paso dos anos, formaron parte desta festa outros establecementos de ocio, tanto públicos como privados, como o Acuario do Grove, os barcos de pasaxe, os diferentes museos da Salga, cofrarías gastronómicas, etc. O Concello do Grove xa é recoñecido como un destino de calidade polas instalacións e servizos que ofrece. Adicionalmente, preténdese con esta festa fomentar o turismo accesible e sustentable. Ao tratarse dunha festa gastronómica baseada nun produto do mar, promóvese a pesca sustentable e o consumo deste crustáceo de maneira natural, evitando todo tipo de contaminación e dano ao medio ambiente, sendo algo inculcado a todos os establecementos participantes. Así mesmo, debe recordarse que no ano 2015 foi declarada a mellor festa gastronómica pola Federación Española de Cofradías Vínicas e Gastronómicas e no ano 2019 se conseguiu rexistrar a marca Centolo do Grove por parte da Cofraría de Pescadores. O crecemento da festa a nivel galego e nacional é un feito obxectivo, así como a súa importancia para a nosa vila. Neste momento, en Groves, como organizadora da festa, está tentando acadar a declaración de festa de interese turístico de Galicia para a festa da Centola do Grove. Visto o anterior, proponse ao Pleno da Corporación, primeiro, expresar o apoio dende o Concello do Grove á declaración de festa de interese turístico de Galicia para a festa da Centola do Grove, pola importancia económica e turística que ten para a vila. Segundo, recoñecer o crecemento da festa, así como a súa difusión a nivel regional, nacional e incluso internacional, así como a implicación dos distintos sectores da vila en apoio a este crecemento. Terceiro, notificar o presente acordo a Engroves, empresarios grovenses de bens e servizos, para que sexa unido a súa solicitude de declaración de festa de interese turístico de Galicia da festa da Centola do Grove. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, a Asociación Empresarial Engroves está a tramitar desde xa fai unhas semanas, meses, o expediente para conseguir que a festa da Centola do Grove sexa recoñecida como festa de interese turístico de Galicia, e un dos trámites polos que ten que pasar este expediente é a aprobación do informe da memoria do Pleno que acabamos de escoitar por parte do secretario do Concello do Grove. Forma parte do expediente que, como digo, está tramitando en Groves de cara a ese recoñecemento de festa de interese turístico de Galicia.
De tal xeito que, bueno, abrimos un turno de intervención, se así fora necesario. Sí, señora Millán. Moitas gracias. Dentro do grupo de Esquerda Unida vai a apoiar esta moción porque creemos que a Festa da Centola pois, aumenta a oferta de festas e eventos que temos na nosa vila, pon en valor un produto local como son as centolas, que pois, a venta da centola dentro da Cofradía de Pescadores do Grove pois, supón un aumento nas súas ventas durante o mes de decembro e novembro. Tamén é unha festa que ten o valor de desestacionalizar turísticamente pois a nosa vila, xa que nos meses de novembro e decembro non son os meses de máis afluencia turística, e valoramos a implicación do sector hosteleiro que colleu o relevo dunha festa que se iniciou facendo deste Concello e que cada día pois sigue apostando por ela e cada ano vai intentando aumentar a programación da festa. Entonces, todo por eso, pois, valoramos positivamente esta proposta e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Procedemos, polo tanto, a votar. Expediente 1633/2024, ditamen da proposta de declaración de festa de interese turístico de Galicia para a Festa da Centola do Grove. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, expediente 1664/2024, ditamen da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para instar a acelerar a tramitación do proxecto de lei polo que se adoptan medidas para enfrontar as consecuencias económicas e sociais derivadas dos conflitos en Ucraína e Oriente Próximo e mitigar os efectos da seca. Capítulo 2. Ben, cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura da comisión informativa. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación, moción presentada polo Grupo Municipal de Esquerda Unida, que non vou a ler, dictaminado pola Comisión Informativa Xeral, favorablemente en data 28 de maio de 2024. É que non é broma. Físicamente é a mitad dun folio. O título da moción. Ben, para a súa defensa ten a palabra o señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Ben, a pesar do longo do título, non ven sendo máis que a fórmula que se escolleu, que na lei na que se pudo basar para que se pagaran ou se poidan incrementar darlle aos concellos as aportacións do Estado, que ao non haber orzamento do Estado, pois tiñan que buscar unha fórmula, e esta é a fórmula que utilizaron, non? Esta lei tan larga no seu titular, pero a cuestión é que a pesar disso pois está ralentizándose, sigue a Comisión de Facenda non se reuniu ainda para valorar as emendas e que poida ser incluído. Entón, bueno, xa temos falado moitas veces da cuestión do financiamento local, pero neste ano, anunciado pola ministra de Facenda e Función Pública, María Jesús Montero, pois en decembro dixo que os concellos recibirían un 22,6% máis dos ingresos que se facilitaban. Co cal, para o noso concello, según os nosos cálculos, rondarían uns 530.000 euros a maiores do que xa viña percibindo. Uns cartos que veñen ben, dos que nós consideramos que se pode para inversións ou para esos servicios sociais e melloras de emerxencia social que melloran a situación das veciñas e veciños. Entón, xa non leo lóxicamente a exposición de motivos, paso a ler a proposta de acordos que instar ao Congreso dos Deputados, en concreto a Comisión de Facenda, para que acelere os trámites legislativos de tramitación do proxecto de lei no que se incluíron as emendas que permitirán aos concellos percibir o incremento acordado na participación dos ingresos do Estado. E punto 2, instar ao Goberno para que, no caso de que esta tramitación se siga demorando, articule outro mecanismo legislativo para que a financiación local non se vexa afectada. Entón, nada, pido apoio de todos os grupos para que, a ver si veñen os cartos dunha vez por todas para os concellos. Nada máis. Moitas gracias. Intervencións? Señor Leiva, por favor. Bueno, nós, como non podía ser de outro xeito, estamos a favor, obviamente, de que se facilite a financiación das administracións locais, pero que votamos en falta que tamén o Grupo de Esquerda Unida, como membro tamén dun partido que está gobernando, que fixera un esforzo que é necesario para que se aproben dunha vez por todas
os presupostos xerais do Estado, porque desta maneira o que se está promovendo é unha especie de parche que, ao fin e ao cabo, sin uns presupostos aprobados, nunca chegarán aos obxectivos que todos queremos que se teñan. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor Noia. Gracias polo... Vamos a ver. Nós vamos a votar a favor, non pode ser de outra maneira. De feito, coincide co que ven reclamando o Bloque desde hai anos. O que é un pouco curioso que é que tendo ministros sentados no Consello de Ministros se trae a un pleno dunha población que non ten máis recorrido, non? Digámoslo así. Dito eso, o noso voto é favorable. Moi ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista tamén vamos a votar a favor e vamos a apoiar esta moción. Xa o temos demandado en máis de unha ocasión en este pleno. Consideramos que unha das cuestións que están pendentes a nivel de Estado é a financiación das administracións locais. En ese sentido, sería necesario abordar entre as diferentes federacións de municipios, tanto a galega como a española, co Ministerio, sentarse e falar profundamente da necesidade que a administración local ten de financiación e de ingresos, xa que non sempre podemos estar cargando impositivamente aos veciños e veciñas de cada localidade. Esta moción ven a defender e a reclamar algo que nós tamén temos solicitado, como é esa regularización do PEI do ano 22, que, según os cálculos que se barallan, poden dar entre os 530.000 euros aos 570.000 euros, cuestión que para este ano, aínda non tendo unha proposta de orzamento para o ano 2024 aquí no Concello de Grove, debido principalmente ao descadre que hai entre ingresos e gastos, nos viría moi ben para conseguir ese equilibrio. De tal xeito que, desde logo, deste grupo vamos a votar a favor. Señor Otero. Nada, simplemente agradecelo as votacións e indicar que, lógicamente, para conseguir isto teñen que estar os orzamentos do Estado, lógicamente non se consiguen porque hai que negociar, non se negocia, ou se non se chega a acordos completos, e unha das iniciativas é incluir emendas nesta lei para que se busque o pago máis pronto destes cartos. Eso, iniciativa propia nosa. E os concellos, porque ao final son os afectados, son os que teñen que reclamar, e os que buscamos que reclamen, e que chegue alá a reclamación de todos os concellos do Estado para que, dunha vez por todas, se paguen estes cartos. Nada máis. Moitas gracias. Procedemos, polo tanto, a votar a moción de Esquerda Unida, expediente 1664/2024. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos a continuación a mocións de urxencia. Temos 3 mocións de urxencia, de tal xeito que unha é unha moción presentada polo Grupo de Goberno, outra polo Grupo do Partido Popular e outra polo Grupo Socialista. Vamos, en primeiro lugar, a tratar o expediente de modificación orzamentaria e suplemento de crédito extraordinario financiado co remanente líquido de tesourería. Ben, en este expediente que traemos de urxencia, porque sinceramente non fomos quen de rematar o expediente no momento que xa estaban convocadas as comisións e, polo tanto, convocado o pleno, trasladamos unha proposta a este pleno para incorporar dende o remanente líquido de tesorería 2.466,63 euros. De tal xeito que, como é unha moción de urxencia, en primer lugar procedemos a votar esta moción de urxencia para, no seu caso, poder debatila. Votos a favor de introducila? Incorpórase por unanimidade. Procede, polo tanto, debatila. Bueno, pois, como dicía, este é un expediente de modificación orzamentaria donde vamos a incorporar 2.467.363,63 euros, dos cales se van a distribuir en diferentes partidas de crédito, tanto de inversión como de gasto corrente, nun listado que forma parte do expediente que así se trasladou desde intervención esta mesma mañán. É un documento certo que nós o temos falado, negociado
con o Grupo Municipal do Partido Popular e de Esquerda Unida. Certo é que do Bloque Nacionalista Galego non foi así, porque ata o día de hoxe, pero concretamente creo que hasta a semana pasada non tiñamos constancia das credenciales por parte da Xunta Electoral, polo tanto non tiñamos conformación de Grupo Municipal do BNG e dos concelleiros que iban a formar parte deste pleno, como así xa é a partires de hoxe. Como digo, é un listado de obras creo que importantes, donde cada partido aportamos diferentes propostas, diferentes accións a levar adiante, como digo, vinculadas a inversións, tanto no urbanismo, como no deporte, como no ámbito da cultura, como nos parques infantiles, como nas infraestructuras e equipamentos, ou como gastos correntes que, dada a situación do orzamento, así o requiren. En ese sentido, creo que pensamos que vai a ser importante poder executalos e ter a capacidade de executar esta cantidade de accións e esta cantidade de cartos, e ademais fais este ano deste xeito porque, tal como nos van informando, a partir do exercicio seguinte, do ano 25, pero aplicado xa ao ano 24, o remanente de tesorería vai estar moi restringido nos seus usos e, polo tanto, posiblemente este sea o último exercicio, o do 23, que podamos incorporar o remanente con estas características, de tal xeito que, en canto entren as novas medidas fiscales que estaban en vigor antes da pandemia, pois vai a dificultar moito máis acudir ao remanente líquido de tesorería para levar adiante determinadas accións como os que hoxe aquí presentamos. Co ánimo de mellorar, en definitiva, os servicios, as inversións, equipamentos para os veciños e veciñas do Grove, porque traemos hoxe de urgencia aquí este listado. Abrimos un turno de intervencións. Señor Otero. Sí, vos outra vez. Primeiramente, creemos que hai que facer un análise de por que estamos hoxe traendo este punto aquí, e non é outro que a obtención dun remanente de tesorería do exercicio pasado de preto de 6 millóns de euros. Un remanente que no momento en que nós coñecemos o informe na que se tiña ese remanente, pois fomos os únicos que criticamos enérgicamente, porque obter un remanente de 6 millóns nun orzamento de 12 millóns de euros é algo irresponsable. É irresponsable, é cuestión da incompetencia e ineptitude na xestión do orzamento municipal deste goberno. Ni máis ni menos, unha falta de planificación que levou a non executar obras, a non cubrir postos de traballo co cual os salarios pasan a remanente e a non saber xestionar ingresos seguramente extras que se tiveron, esperamos a conta xeral para velo, pero seguramente se tiveron porque dai parte moita dos cartos que teñen ese remanente. É evidente, ainda por riba, o abandono que había neste concello en cuestións importantes, instalacións municipais, propias municipais, instalacións deportivas, instalacións culturais, rúas en asfaltar, mantemento de espacios públicos, cuestións de programas sociais, un numeroso, etc. Co cual, dito todo isto, tamén fomos os únicos que dixemos que sería máis irresponsable aínda non gastar eses cartos neste ano, que é o último ano que se pode executar en obras ou en investimentos. Por lo tanto, chegamos a facer unha serie de propostas que se contemplan aquí. Unha delas, por exemplo, na Rúa do Sineiro, que unha cuestión que levábamos anos desde que comezou aquel proxecto que contemplaba varias rúas, fíxose unha e quedou aí. Entón, nos pedíamos a inversión en outra rúa, continuar con ese proxecto. Melloras na rúa de Hortos, van a invertir 100.000 euros en mellorar unha rúa que está cada vez máis congestionada polo tránsito, logo do cambio de sentido único na rúa Alexandre Bóveda, e a compra dun terreo en Entre Hortas, que xa non é a primeira vez que o temos comentado e temos proposto na parte de arriba, que facilitaría que non circularan vehículos pola rúa Entre Hortas, permitindo que os veciños e veciños poidan circular con tranquilidade por unha rúa bastante estreita en a que estaban queixándose continuamente e que temos traído aquí en innumerables ocasións a buscar unha solución. O condicionamento do Salón de Actos da Casa de Cultura de San Vicente, unha proposta que incluso está no acordo de inicio do mandato, que ten que avanzar, que ainda ten que ampliarse, pero que están traballándose en outras cuestións que levarán a esa facilidade. O Parque de Terra de Porto, levamos anos tamén pedindo que se mellore, sobre todo a zona exterior do parque, xa que sofrían caídas moitas das persoas que ali asisten. O Parque de Confín resulta pequeno e a verdade que bastante
minúsculo, na verdade, que non é un parque que achame a ir arriba se meter elementos. Mellora no Monte Central, a creación dun merendero na parte alta, é unha cuestión que consideramos que era importante para que as veciñas e veciños poidan ali xuntarse nunhas mesas, nos bancos. O parking, crear un parking nas pipas na área de Reboredo, intentar evitar que o tránsito circule pola praia, entonces crear un aparcamentos disuasorios, o arranxo do parking na zona do Pabellón Novo, que é verdad que é bastante dificultoso, aparcaban coches e perdíanse moitos espacios, e isto supón casi medio millón de euros de inversións dentro deste remanente. A parte de cuestións que o propio goberno vai executar, que son medidas que nós levamos reclamando durante os 4 anos e que incluso levamos no noso programa electoral, medidas de melloras no pabellón municipais, mellora no campo de fútbol, mellora o camiño do Carrascos, que tratamos no pleno, hai 2 plenos, melloras en diferentes aspectos, parques de viaxar mareas, desbroce no casco urbano, cantas veces temos pedido eso, son medidas das que nós nos podemos facer tamén partícipes, porque son medidas que levamos 4 anos reclamando, e 4 anos no programa electoral viña contemplado, co cual consideramos importante este traballo, este resultado, e que se poida levar a cabo. A verdade é que tamén é unha mostra de que querendo pódense facer as cousas, porque estes son cartos que se poderán haber executado outros anos, o ano pasado sobre todo, e non é necesaria unha maioría absoluta, sino é necesaria ter vontade, ver as prioridades, chegar a acordos e poder levar as adiante. E por último, lembrar que a 31 de decembro todo isto ten que estar executado, porque estes cartos xa non pasan a un novo remanente, co cual son cartos perdidos. Aí vamos a estar nos pendientes de que así se cumpla, que non se perda ni un só euro de todo isto que está aquí. A partir de aí empezaremos a falar. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Gracias por concederme a palabra. En fin, aquí, creo que non é cuestión de que nadie se colgue medallas, porque, como ben dixo o señor alcalde, non é por botarlle un capote. Isto foi unha negociación a 3 bandas, no que todos os partidos participamos de forma activa e todos apoiamos esta iniciativa. Al César lo que é del César. Foi, precisamente, nunha comisión de contas, cando o meu compañeiro Santi Mariño preguntou por ese remanente, que tamén hai que dicilo, do cal se sorprendeu o propio alcalde, co cal, digamos, que en quen abreu a espita a que se tratara este tema foi o Partido Popular. Independentemente deso, como decimos, que non é cuestión de colgarse medallas, aquí chegamos todos a un acordo, tratáronse moitos puntos, negociáronse moitos puntos e todos aportamos algo, tanto o PSOE como o Partido Popular como Izquierda Unido, co cual, para min, quen se teñen que felizar son todos os veciños do Grove de que, por fin, ou por unha vez, esperemos que non sexa a única, todos os partidos políticos rememos todos nunha dirección a favor de todos os veciños do Grove, porque tamén nós estábamos reivindicando unha serie de actuacións que tamén están aquí aprobadas, como a iluminación do campo de fútbol da Lampáns, un marcador para o campo de fútbol tamén da Lampáns, que se arreglase o camiño dos Carrascos, que se arreglase o camiño de Estonllo, o camiño do Carrascar asfaltado, e un largo etcétera que non temos por que facelo relucir, porque, insisto, é un traballo de todos os partidos políticos de que, como dixen, todos os veciños e os propios partidos políticos nos temos que felicitar. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Noia. Estou sorprendido un pouquiño polo tema deste de negociar a 2 bandas cando hai 3 bandas no Concello, non? Independentemente de que non houbera portavoz nese momento, ou que o noso portavoz por razóns de saúde pois non pudera estar, o bloque sigue estando no Grove, o sea, nós estamos funcionando e traballando exactamente igual. Moitas das cousas que hai aí tamén foron levadas polo bloque nun momento determinado, e que de feito non nos queremos colgar medallas, de feito sí que se están colgando medallas e moitas por aquí. Entón, efectivamente, hai unha chea de obras aquí que se fan con un remanente, efectivamente, hainos que facer porque senón pérdense,
e nós eso sí que miramos. Agora ben, eu este extracto tuve no hoxe ás 5 da tarde, 5:30. Non tuve posibilidade de miralo, nin remiralo. Se eu o teño onte, que xa se sabía que iba a tomar posesión, ou nantronte, actuaríamos o mellor de outra forma. Nós vámonos a abster, máis que nada, porque non sabemos, non conocemos, non acabamos de ler nin a memoria, nin o que está aquí, aínda que a vista, a grosso modo, eu creo que vai a ser favorable para todos. Como tampouco a noso voto lles vai a impedir que vaya adiante, no noso caso, absterémonos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois agradezco as palabras do concelleiro do BNG e principalmente as palabras de Esquerda Unida e do Partido Popular, pero máis que as palabras, pois a capacidade de sentarnos nunha mesa, falar das necesidades dos veciños e das veciñas e chegar a un acordo que, como comentaba o voceiro do Partido Popular, incluso tamén o voceiro do Esquerda Unida, creo que é algo loable e que, polo tanto, hoxe creo que os veciños do Grove sí que poden respaldar a decisión que en este pleno vamos a adoptar, porque é unha decisión consensuada, negociada e que, en definitiva, vai a mellorar os servicios que llevamos a ofrecer aos nosos veciños, que penso que todos os que estamos aquí neste pleno, por eso estamos na política municipal. De tal xeito que agradecerlles ese apoio, esa capacidade de chegar a acordos, esa capacidade de sentarnos na mesa, de negociar, e eu confío, desde logo, que por nós non vai quedar, que non sexa a última, a derradeira oportunidade que teñamos todos os partidos políticos de chegar a acordos en común e trasladalos ao pleno e apoialos conxuntamente, porque eso creo que tamén, visto os tempos que corren na política, pois creo que tamén é un síntoma de que aquí temos a capacidade de, como mínimo, sentarnos e falar. De tal xeito que vamos a proceder a votar esta moción de urxencia, expediente de modificación orzamentaria de suplemento de crédito extraordinario financiado co remanente líquido de tesourería por un importe total de 2.467.366,63 euros. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Pasamos agora a outra moción de urxencia, que é unha moción do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular, que se titula Moción presenta o Grupo Popular relativa a garantir ás administracións locais a provisión de funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional dependentes da Administración Xeral do Estado. Como decía, unha moción de urxencia, procedemos en primeiro lugar a votar esa moción de urxencia. Votos a favor da urxencia. Queda aprobado e incorporado por unanimidade e ten a palabra o señor Leiva para a súa defensa. Sí, moitas gracias por concederme a palabra. Bueno, os funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional son un corpo de profesionais que prestan un servicio fundamental, especialmente naqueles pequenos municipios de menos de 5.000 habitantes. A súa cualificación garante e permite a acción dos gobernos locais, ademais de facilitar o seu axuste á legalidade vixente, por eso configúrase a súa figura como elemento imprescindible para o correcto funcionamento da administración local. Con todo, compróbase que non se están cumprindo os obxectivos necesarios para, dunha parte, cubrir a alta demanda destes profesionais nas administracións locais e, de outra parte, reducir os altos niveis de interinidade que existen neste corpo de funcionarios. En maio de 2022, publicouse o Real Decreto 408/2022 que aprobaba a oferta de emprego público para a estabilización de emprego temporal na Administración Xeral do Estado. En este momento, os devanditos procesos de estabilización sofren un atraso notable, co que iso supón da afección a estes personais e as entidades locais onde presentan os seus servicios. Así mesmo, en decembro de 2022, publicouse o Real Decreto Lei 20/2022 que, entre outras medidas, recolle unha oferta extraordinaria na escala de funcionarios da Administración Local con habilitación de carácter nacional cun prazo de execución improrrogable dun ano. A iso engádese a publicación en xullo de 2023 a oferta de emprego público dese ano que incluía no seu anexo cuarto a referente ás escalas de funcionarios da Administración Local con habilitación de carácter nacional. A pesar diso, os procesos selectivos de ambas as ofertas, da oferta de emprego adicional de 2022 e da oferta de emprego de 2023, sofren a esta data unha considerable atraso non xustificado, cuestión que é especialmente preocupante
na subescala de Secretaría de Intervención, que concentra a maior número de prazas ofertadas e vacantes reais, prazas todas elas para municipios de menos de 5.000 habitantes, xerando un enorme e grave prexuicio ao traballo diario e á seguridade xurídica destes concellos. Na última convocatoria do curso ordinario de 2023, publicado no BOE do 16 de xaneiro de 2024, reflíctese que o total de postos vacantes existentes é de 3.666, constatándose que esta cifra supón máis do 47% dos recursos humanos que serían necesarios. Cabe apuntar a fixación do obxectivo de interinidade do 8% no componente 11 relativo á modernización das administraciones públicas e que se contempla na reforma para a reducción da temporalidade no emprego público dentro do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia para a xestión dos fondos Next Generation, presentado polo Reino de España ante a Unión Europea. Doutra banda, a esta empobrecida situación súmase con enorme preocupación a presentación das emendas de Junts per Catalunya e de Esquerra Republicana ao proxecto de lei pola que se aproban medidas urxentes para a execución do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia en materia de Servicio Público de Xustiza, Función Pública, Réxime Local e Mecenazgo, en virtud da cal os funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional serán denominados funcionarios con habilitación de carácter estatal e todas as competencias sobre estes funcionarios corresponderá a todas as comunidades autónomas. Por tanto, dependerá destas a aprobación da oferta de emprego público, a selección e a formación de funcionarios. Supón, en definitiva, un grave ataque á garantía do desempeño de tarefas en termos de igualdade en todo o territorio nacional, a independencia e a obxectividade que debe rexer a súa labor. É precisamente esa vinculación á Administración de Estado e non ás comunidades autónomas o que supón unha garantía adicional de independencia e obxectividade que non pode estar supeditada a 17 modelos distintos. A Administración Central debe reservarse as competencias de planificación, selección, provisión e formación que dean coherencia ás funcións que desempeñan os funcionarios de Administración Local de Habilitación Nacional con imparcialidade en todo o territorio nacional, garantindo, por tanto, a existencia de verdadeiros controis independentes nas administracións locais. A dependencia da Administración de Estado foi sempre a regra, salvo no período comprendido entre o ano 2007 e 2013, mediante que se fixo unha cesión ás comunidades autónomas en termos similares, converténdose nun fracaso operativo e xerando importantes desigualdades en canto ás exixencias de acceso. Ante este desacerto, a Administración de Estado recuperou as competencias en materia de selección e formación no ano 2013. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte proposta de acordos. Instar ao Goberno de España a, primeiro, impulsar as medidas necesarias para acelerar os procesos selectivos de estabilización de funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional nas diferentes subescalas que están pendentes de resolución. Segundo, impulsar as medidas necesarias para acelerar os procesos selectivos das ofertas de emprego público adicional de 2022 e ordinaria de 2023 de funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional nas diferentes subescalas que están pendentes de convocatoria. Terceiro, ampliar o número de prazas en sucesivas convocatorias que permita cubrir o 100% das prazas vacantes do conxunto da Administración Local española. 4. Manter as competencias sobre o réxime xurídico dos funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional correspondentes á Administración Xeral do Estado e garantir que non se ceda competencia algunha ás comunidades autónomas. Quinto, dar traslado destes acordos á Federación Española de Municipios e Provincias. E sexto, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, ao Ministerio para a Transformación Digital e da Función Pública e, a súa vez, á Secretaría de Estado de Función Pública. Gracias. Ben, pois acabamos de escoitar a lectura da moción que presenta o Partido Popular. Alguna intervención? Señora Millán, perdón. Con respecto a esta moción, o primeiro que me chama a atención e que nos chama desde o Grupo Municipal de Esquerda Unida é que non sabemos hasta que punto a aprobación desta moción pode ter algunha repercusión no noso municipio, porque, como ben di a moción, especialmente para aqueles municipios de menos de 5.000 habitantes, e quero creer que o Grupo do Partido Popular sabe cantos habitantes ten o Grove. Todos sabemos que preguntou moitas veces por como está a Oficina de Urbanismo e por algúns expedientes de urbanismo, pero nunca escoitei preguntar nin pola consolidación de POT, que tamén é un proceso que nos ten paralizado dentro do Concello para poder ter contratación de persoal.
De feito, estes dous procesos que están agora mesmo pois levado a cabo desde o Concello para poder consolidar os postos, hipotecan tamén a contratación de persoal de reforzo durante os meses de verán por non ter cubertos os postos que se deberían ter cubertos dentro da plantilla municipal. Evidentemente, a Esquerda Unida sempre lle vai a preocupar pois a situación do cadro persoal, sobre todo da administración local, porque, como levamos vendo durante todo este tempo, é un problema para a xestión municipal. Moitas veces temos dito aquí neste pleno, incluso o señor alcalde ten dito que algúns procesos se ralentizan precisamente pola falta de persoal, e creemos que hai que facer algo para poñer fin a este problema, pero non entendemos que esta moción poida beneficiar a nin perxudicar, nin beneficiar a situación que temos agora mesmo no Concello do Grove. Por lo tanto, vámonos a abster. Gracias. Sí, unha intervención máis, señor Noia. Vamos a ver, nos, en principio, a base da moción é correcta, está ben. O que pasa é que, sabe que pasa? Que o punto 4 este de manter as competencias sobre o réxime xurídico dos funcionarios da Administración Local da Habilitación Nacional correspondentes á Administración Xeral do Estado e garantir que non se ceda competencia a algunhas comunidades autónomas. Que quere decir eso? Que non somos capaces de nos negociar ou facer cumplir as cousas do que se fala nesta moción. É dicir, Galicia non pode xestionar isto, pois eu penso que pode xestionar tan ben como o Estado español. Nós aprobaríamos esta moción en todos os seus puntos se o punto 4 se retira directamente. Se retiramos o punto 4 e deixamos que se descentralice o Estado, que é a mellor forma de que cheguen os recursos á ciudadanía en sí, entonces aprobaríamos a moción, non teríamos ningún problema en levantar a man. Pero eu creo que gustaríanos que o reconsideredes, que o reconsideren. Sí, moi ben. Gracias. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista tamén nos vamos a abster. Compartimos moito do que aquí se ten dito, pero é certo que aquí nos vimos reclamando que ocupar os postos de traballo que están no cadro de persoal do Concello Grove o primeiro obxectivo que deberíamos de ter aquí no Concello Grove, e a verdade é que é un dos exercicios máis complexos dentro da administración local actualmente, por diferentes normativas, legislación, que finalmente, pois a verdade que fan moi farragoso, moi lento esa necesidade. Aquí estamos en proceso de estabilización para estabilizar 64 postos de traballo, se non me falla a memoria, e necesitaríamos incluso incorporar posiblemente entre 10 e 20 traballadoras a postos de traballo que si están recollidos no cadro de persoal ou que teríamos que crear e que, dende logo, a día de hoxe non podemos. O tema do personal é, sinceramente, importante. En canto a habilitados tamén, aquí, dende logo, temos os 3 postos de habilitados, secretario, secretaría, intervención e tesourería. A día de hoxe os temos cubertos, pero é certo que, bueno, pola situación que ten o Grove, dificilmente o podemos cubrir en propiedade o que son os postos de intervención e de secretaría, porque xa o de tesorería sí que está. De tal xeito que, bueno, sempre vamos a traballar na liña de mellorar a incorporación de persoal ao cadro de persoal do Concello de Grove, porque é moi necesario. E podríamos facer un relato, pero hoxe en día hai áreas como mantenimento, limpeza de rúas, rozadores, xardinería, chofers, conserxes que están en precario e que necesitamos incorporar personal, e aínda que estamos facendo os esforzos necesarios e os traballadores do Concello tamén o están facendo, pois a verdade que non é nada doado facelo. En todo caso, bueno, pois nos compartindo moito do que se di aquí en esta moción, o que sí vamos a facer é absternos. Señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra unha vez máis. Nada, por alusións a intervinte de Izquierda Unida. Bueno, creo que estuvo presente en todos os plenos
e creo que o proceso de estabilización e de cubrir os postos de traballo que tanto necesita este Concello foi obxecto de debate en varios plenos, co cal eu si mencionei a Oficina de Turismo foi simplemente un exemplo significativo desa precariedade que estamos sufrindo e que consideren como o máis digamos, necesario por a paralización que está sufrindo o Concello do Grove na construción e nos moitos proxectos que poden crear moitos postos de traballo no Grove e, sobre todo, avanzar no Grove e que prosperen os veciños do Grove. Claro que sei cantos habitantes hai no Grove, señora Susana, pero bueno, creo que ese non é o debate, senón se vostedes están de acordo con estas medidas ou non están de acordo con estas medidas que creo que van en beneficio, como non, tamén de prestar maiores servicios a todos os ciudadanos do Grove. Respecto ás palabras do novo voceiro do bloque, hoxe en día estamos nun estado das comunidades autónomas, non estamos en estados independentes nin federales, para que as comunidades autónomas en temas importantes como é este leven a súa legislación independente do resto do Estado. A vinculación da administración do Estado e non as comunidades autónomas decimos que supón unha garantía adicional de independencia e objetividade que non pode estar supeditada, como decimos, a 17 modelos distintos, nos que sen desigualdades significativas, por exemplo, nas pruebas de acceso como a exixencia de conocimiento de lenguas autonómicas que implique directamente restriccións de acceso e peregrinaxe de opositores polas distintas comunidades autónomas. Todos tenemos fillos e supoño que todos temos algún fillo que está estudiando e que o mellor quere acceder o día de mañán a un posto de traballo, o mellor cadralle estar en Cataluña ou no País Vasco, que a mellor por esa imposición nas probas de unha lingua concreta, a mellor non teñen a puntuación necesaria. Simplemente eso, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Si, ten pedido a palabra? Non a pedí, non. É que está encendido. Perdón. Sí, son moi sensibles, hai que ter cuidado. Pois procedemos, polo tanto, a votar a moción presentada polo Partido Popular, moción de urxencia do Partido Popular. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría de 4 votos e 2 en contra. Pasamos ahora a outra moción de urxencia, en este caso do Grupo Municipal Socialista, que é a moción para instar a Xunta de Galicia a executar as obras de senda peonil, alumeado e mellora do firme na estrada Pontevedra 317 e as obras de humanización da estrada Pontevedra 316 no tramo Luís Antonio Mestre. Como nas anteriores, xa que é unha moción de urxencia, votamos a mesma. Votos a favor da urxencia. Queda incorporada. Pois, se me permiten, esta moción se trae a este pleno tal como saben, dada a situación que teñen as estradas subliñadas no propio enunciado da moción, a PO 317 e a PO 316. Vou facer lectura da exposición de motivos porque pensamos que é moi breve e despois o traslado tamén dos acordos. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, ten a competencia da planificación, financiación, redacción de proxectos, así como de execución de obras de mantemento, conservación e mellora das estradas de competencia autonómica. Concretamente, na mellora do firme, da seguridade viaria, executar sendas peonís e carrís ciclistas, alumeado ou mesmamente da humanización daqueles tramos das estradas autonómicas que collen zonas urbanas das vilas galegas. A Xunta ten executado nestes últimos anos, ao longo da xeografía galega, obras que recollen actuacións descritas anteriormente. Sirvan a modo de exemplos execucións que todos podemos recoñecer pola nosa contorna, como poden ser na PO 308 no tramo Porto Novo Major, executada pola Axencia Galega de Infraestructuras, organismo dependente da Consellería de Vivenda e de Planificación de Infraestructuras, cun orzamento de 3,1 millóns de euros, actuación que consistiu na construción dunha senda peonil e ciclista, alumeado e mellora de glorietas.
Así mesmo, a obra na PO 307 ao seu paso polo Concello de Vilanova e que levou a cabo a construción dunha senda pionil e ciclista por importe de 1,5 millóns de euros. Houve outros exemplos, neste caso, de humanizacións de estradas autonómicas, como a PO 308 a seu paso por Sanxenxo, no tramo da Rúa Progreso, cun importe de 2,3 millóns, ou o tramo da mesma estrada, a PO 308, neste caso no seu paso por Porto Novo, que se está executando actualmente, e tamén por importe de 2,3 millóns de euros. En ambos casos, as obras consistiron en humanización de beirarrúas, en plataforma, lumeado, melloras de rotondas e firme. Todas estas actuacións executadas dende o 2019 ata este 2024 pola Xunta de Galicia. Son algúns exemplos, pero revisando os consellos da Xunta podemos atopar obras similares en diferentes concellos de Galicia, tales como Marín, Lalín, A Estrada, etc. Segundo o decreto 308/2003 do 26 de xuño, polo que se aproba a relación de estradas de titularidade da Comunidade Autónoma de Galicia, as estradas PO 307 e PO 316 son de titularidade da Comunidade Autónoma de Galicia. Estas dúas estradas percorren o Concello do Grove. A PO 317 é a que coñecemos como estrada entre a Lanzada e San Vicente do Mar e o tramo que esta moción se refire da PO 316 é o que coincide coa rúa Luís Antonio Mestre. Por todos é coñecida a situación destas dúas estradas. A PO 317 ten as beirarrúas desfeitas que xa non cumpren en moitos tramos co ancho que establece a Lei para a Seguridade Pionil. O alumeado está en pésimas condicións, aínda que, a través de diferentes financiacións, o Concello vamos a proceder a sustitución de varios puntos de luz en ese tramo, así como o propio firme da estrada. En canto a PO 316, no tramo da rúa Luís Antonio Mestre, é por todos coñecida a súa situación cun firme desfeito polas fochancas, con beirarrúas e alumeado en moi mal estado e coa necesidade de cambio das tubaxes da rúa. Dende o Goberno local do Grove temos trasladado en múltiples ocasións á Xunta de Galicia a necesidade de actuar nestas dúas estradas cun proxecto de senda pionil, alumeado e mellora do firme para a PO 317, así como a proposta dun proxecto de humanización para a rúa Luís Antonio Mestre, pero de agora, como se pode constatar, sen éxito. Por estes motivos, o Grupo Municipal Socialista solicita do Pleno da Corporación Municipal do Concello do Grove a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras que execute a redacción de ambos proxectos para as estradas PO 317 e PO 316, en este caso no tramo de rúa Luís Antonio Mestre, que recollan as actuacións nesta moción descritas e a valoración económica da execución das mesmas. E o punto 2, instar a Xunta de Galicia, aproveitando o novo marco de financiación dos fondos FEDER, a incorporar no orzamento da Xunta de Galicia do exercicio 2025 a financiación necesaria e suficiente para a execución das obras solicitadas. Como ben acaban de escoitar, creo que é unha redacción moi breve dunha moción que o único que pretendemos traer aquí é un problema importantísimo que temos no Concello do Grove en estas dúas estradas. E tal como recolle a propia moción, estradas de titularidade autonómica e estradas que necesitan xa unha actuación estrutural e non solamente de mantemento e conservación, sino actuacións estruturais de actuación en estes dous tramos. En máis dunha ocasión temos tido xuntanzas tanto con o anterior presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, como a anterior conselleira titular da Consellería que se ten denominado de diferentes xeitos a conselleira Ethel Vázquez, e a verdade é que sin éxito. Se ten presentado para a PO 317, o tramo Lanzada San Vicente do Mar, a necesidade de acometer unha actuación de senda pionil exactamente igual que se ten feito no tramo que antes facía referencia entre o final da Praia da Lanzada e Porto Novo, con toda a actuación en plataforma da senda pionil e de senda ciclista, con cambio de alumeado e mellora das zonas verdes e das rotondas, e temoslle presentado unha memoria valorada do que sería a actuación en Luís Antonio Mestre, que sería unha actuación tamén en plataforma, igual que se ten feito
por poñer exemplos que todos podamos identificar, no tramo da Rúa Progreso en Sanxenxo, no tramo da PO 308 que ahora se está executando na entrada, vindo desde a Lanzada en Porto Novo. É o mesmo que nos vimos pedindo, pero a verdade é que nós non temos resposta de ningún tipo para a actuación destas dúas demandas e consideramos que agora, en alguna ocasión se nos había dito que non habían entrado a senda pionil da Lanzada no Plan Marco 2019-24, que é lembrar dos fondos FEDER, fixemos unha proposta de que se incluíra para o proxecto Marco 2023-2027 dos fondos FEDER, se lle trasladou a Consellería xa fai máis dun ano, pero, como digo, ningún tipo de resposta tuvemos ao respecto. De tal xeito que nós pedimos o apoio dos diferentes grupos políticos aquí representados en este pleno do Concello do Grove, porque, máis aló das posibles diferencias, creo que todos podamos coincidir que o estado destas dúas estradas están en unha situación precaria que non corresponde a unhas estradas actuales, modernas, pero sobre todo non corresponde e non responde a un mínimo de seguridade viaria, de sinalización e de mellora da seguridade pionil en estas dúas estradas, de tal xeito que por eso traemos aquí esta proposta e, como decía, solicitamos o apoio dos diferentes grupos políticos. Abrimos turno de intervención, señor Meis. Boas noites. A vista salta o estado das dúas estradas, pero tamén deben saber que as beirarrúas e a iluminación desas estradas son competencias municipais e a estrada de San Vicente, eso, só hai que ver como está ese carril bici, só hai que ver como están esas farolas, e eso é competencia municipal. Podemos estar de acordo ou non, por suposto que non. Así como podemos falar da zona da Praza do Corvo, un pouco do mesmo. Estamos de acordo? Non. Competencia municipal? Sí. Polo tanto, eso, non sei. Saben que, querendo traballar de verdad por calquera das necesidades que temos no noso concello, sobre todo das que son competencia da Xunta neste caso, e non máis recibir negativas por parte de ningunha das persoas que estamos aquí, así que non sei a que esperan para solicitar unha reunión na Xunta, convocarnos a todos os partidos e ir dunha vez por todas a Santiago a reclamar o que é noso. Por suposto, vamos a votar a favor, claro. Gracias. Señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra. Vamos a ver. É evidente, como di o señor alcalde, que sí, que esas calles están en mal estado e que hai que actuar. E se año anticipo que vamos a votar a favor. Pero, antes, teño que decir que esta moción nos parece moi maliciosa. E digo yo, sinceramente. Si pon unha cara de extrañeza, pero sí, porque o que usted está insinuando, unha vez máis, é un trato discriminatorio do Grove por parte da Xunta de Galicia, é un trato de favor aos concellos, que casualidade, os que aparecen aquí nun largo listado, bueno, largo non, corto, porque fala de Vilanova, fala de Sanxenxo, fala da Estrada, fala de Marín. E digo maliciosa porque vostede non fala dos investimentos que vai facer na Xunta en Cambados por máis de 10 millóns de euros, en Vila García de Arousa por máis de 60 millóns de euros, en Vigo por máis de 200 millóns de euros, en Pollo, obras comprometidas tamén por moitos cartos xa ou gobernando o Bloque, e xa non lle digo de Pontevedra, no que para este ano tamén están comprometidos máis de 90 millóns de euros. Co cal, témonos que preguntar, ou os veciños se teñen que preguntar, por que seus compañeiros da mesma cor política son capaces de acadar por parte da Xunta todos eses investimentos e vostede non é capaz. E despois, díganos, que nos parece ben, que se teña que reparar eso,
se ha tratado ou se lle ha proposto vostede a Xunta de Galicia algún tipo de convenio como fixo Sanxenxo. Porque Calle Progreso sabe perfectamente que aí hubo unha inversión da Xunta, pero tamén municipal. Entonces, digamos que vamos a aprobarla ou non, pero non admitimos ese sesgo e esa malicia que esconde esta moción que presenta o seu grupo. Por lo tanto, vamos a votar a favor, pero tendo en conta todo eso que acabamos de comentarlle. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. A ver, si é verdade que por parte da Xunta hai unha deuda histórica co Concello do Grove. Si é verdade. As inversións que se realizaron na Xunta neste pobo desde hai moito tempo son ridículas en comparación con outros concellos da mesma poboación. Si hai deuda histórica, si que hai. Dito eso, de verdade que teñen que traer unha moción para o arranxo dunha rúa. É dicir, levamos 13 anos e a rúa Luisa Mestre, vivo ali, está con esta necesidade, pois penso que desde polo menos 10 anos, 12 anos, máis non podo decir, pero por aí, que eu recorde, que eu lembre, non? Entonces, traela en forma de moción non me ten moito sentido, non foron capaces de chegar a acordo coa administración do PP en 13 anos, tan castigados nos teñen. Xestionar cando hai cartos é doado. Cando non hai cartos e necesitamos de outra administración, pois hai que negocialo. É imprescindible unha actuación nesta rúa e vamos a votar a favor. Tamén empeza a ser imprescindible, despois do arranxo da rúa, mirar de como se poden evitar que pasen os camións, as toneladas e toneladas de camións que pasan por aí, buscarlle o que é a alternativa. E para iso faría falta ter o pexón, supoño, non? Ben, pois se fai falta ter o pexón, 13 anos levamos co pexón ás voltas, tira pa aquí, tira pa lá, tira pa aquí, tira pa lá. Eu aínda así diría, máis que presentar unha moción, necesita do noso apoio para ir á Consellería a falar coa conselleira, sexa do color que sexa, dos 4 grupos que están en este pleno. Pois non teño ningún inconveniente en ir, ningún. Solicita e vamos. É dicir, o que non se pode é trasladar unha moción de un arranxo dunha rúa, non se pode desde o meu punto de vista, claro, sin outro plan. É dicir, arranxamos a rúa, ok, ben, perfecto, vale. Non vamos a desviar os camións, temos un problema. Esa rúa vai estar fundida en 2 anos, en 3 anos. Vamos a manter o problema, vamos a invertir cartos e vamos a ter que reinvertir en pouco tempo. Entón, eu diríalle, señores do PP, tamén está na súa man, son os seus compañeiros, falen coa consellería, que haya un arranxo, que haya un tipo de historia, pero en todo caso, vamos os 4 e fagámolo. Non hai problema, xa se fixo algunha vez con o tema de sanidade. Tamén se pode facer con isto, que tamén é grave. Non tanto como de sanidade, que sigue habendo problemas, pero, desde logo, por antigüedade, a esa rúa xa lle toca. Votaremos a favor. Gracias. Moitas gracias. Si necesitamos, primeiro agradecerlle a todos os grupos políticos que acaban de anunciar o voto favorable, polo tanto, esta moción pode salir con unanimidade deste pleno. Unha pregunta que me van a permitir que traslade ao secretario, que é unha cuestión técnica. Teríamos que engadir un punto de dar traslado ou non? A aprobación mesma da moción xa implica o traslado tanto á Xunta de Galicia como á Consellería, non? Por iso non puxemos o de dar traslado a ese ámbito. Ben, a ver, que as estradas autonómicas sexan competencia municipal, temos serias dudas. Nos levamos moito tempo buscando os convenios, porque si, se nos di,
e que o mantemento e conservación corresponde aos concellos. Vamos a poñer en duda. Levamos moito tempo buscando, porque desde logo a PO 317 e a PO 316 xa estaban aquí fai moitos anos. Que quero dicir con eso? Cando nos incorporamos á política por primeira vez, estuvemos buscando convenios e, dende logo, incluso a PO 316, o tramo de entrada en Ardia, por que ten que o Concello do Grove mantela? Ou simplemente cortar a vegetación? Son estradas autonómicas. Poño outro exemplo. Unha estrada autonómica é a autovía entre Garro e Sanxenxo. Hai algún dos concellos en ese tramo que está facendo mantemento desa estrada? Ningún. Si poden ver o mantemento das estradas autonómicas da nosa contorna, moitos deles, a maioría deles, están facendo obras de mantemento e de conservación traballadores da Xunta de Galicia, así veñen identificados nos vehículos, nos monos e nos chalecos. A partir de aí, é certo que nós, porque está na nosa vila, estamos facendo actividades de conservación e mantemento? Sí, porque senón, entre outras cousas, as servas nos inundarían, e mesmo así non temos personal para chegar a todo, e creo que calquera de nós pode ter un exemplo. Empezamos a rozar no inicio de Ardia, rematamos, e ao rematar xa temos que volver a rozar, porque isto é un continuo. Xa non falo do pintado, que, por certo, fai pouco foi a Xunta de Galicia o que fixo o pintado desa actuación en Ardia, que ningún ou polo menos algunos nos explicamos porque se parcheou e non se asfaltou todo como se debería de ser ou como se fai en outros concellos. Que pasa? Que a pesar do mantemento que temos, a iluminación hoxe no tramo Lanzada San Vicente do Mar é que prácticamente está todo desfeito, necesita de un plan de alumeado novo. As beirarrúas que van polo tramo, non o carril de bici, pero sí as beirarrúas onde están as farolas, necesitan non un mantemento de conservación, é que necesitan un cambio total e absoluto. E que quero dicir con eso? Que pedimos o mesmo que estamos pedindo en exemplos moi claros que están aquí ao lado. Lanzada Porto Novo, só hai que ver o que se fixo. E hai un cartel moi grande ali que pon Xunta de Galicia e pon 3,8 millóns de euros de investimento. De tal xeito que reclamamos eso. E o tramo de Luís Antonio Mestre, exactamente igual. Nos facemos actuacións, bacheamos as focanchas cando podemos, arranxamos as tubaxes cando rompen, intentamos mellorar e arranxar puntualmente as beirarrúas, pero que necesitamos, e o vimos reclamando desde fai moitísimos anos, un cambio total da rúa dende o cruce hasta o Alto de Borreiros. E iso é o que vimos reclamando, porque xa non é unha cuestión de mantemento e conservación. E hai exemplos. Intencionadamente poñíamos, en Cambados non vexo que hai xa ningunha actuación en unha rúa, e estuve falando cos de Villagarcía e me dixeron que tampouco. Pero en Villalonga sí que hai, e en a revolta entre Vilalonga e Sanxenxo, fai pouco antes das eleccións se fixo. Na Rúa Progreso, na entrada de Porto Novo, se fixeron obras de humanización. Que ben! O que pasa é que ás veces parece que a balanza pesa máis en algunhas vilas que en outras, e nós o que pedimos é un pouco de equilibrio. Eu tamén me fago esa pregunta. Levo moitos anos facendo, incluso antes de ser alcalde, estar metido na política, facíame esa pregunta: por que gobernando o Grove o Partido Popular, a Xunta de Galicia non facía investimentos no Grove? Levo anos facéndome esa pregunta, e necesitaríamos todos os veciños e veciñas do Grove unha resposta. Por que non inviste a Xunta de Galicia no Grove? E non quero ser aburrido, porque levamos hoxe un bo ritmo de pleno e son ainda as 10 menos cuarto, pero tubaxe da agua, desdoblamentos, centro de saúde, estradas. Falaba o señor Meis de Esquerda Unida da esplanada de Portos, o Porto Deportivo, a mellora do Porto de Porto Meloxo, etcétera. É que teñen un listaxe tan amplio onde elixir onde facer un investimento que a nosa pregunta é: por que a Xunta de Galicia non fai aquí? Acaba de anunciar o voceiro do Partido Popular que se van facer investimentos, anuncia investimentos en Vilagarcía, Cambados, Vigo. Me parece moi ben. E no Grove, por que non? Porque, miren,
Nos últimos 8 anos, creo que como mínimo unha vez por ano tuven como alcalde xuntanza coa conselleira titular de Infraestructuras. Lle trasladamos unha memoria económica valorada da actuación en Luisa Mestre, donde lle ofrecíamos o que nos defendíamos, que era unha plataforma, unha humanización, actuacións, para que se faga unha idea, o que nos fixemos en Alexandre Bóveda, que se faga en Luis Antonio Mestre, na medida que se pode facer ese tipo de actuacións. A conselleira o tomou, e nos ofrecemos en aquel momento asinar un convenio exactamente igual que Sanxenxo, con unha financiación da Xunta un 80-20 polo Concello, 70-30. A conselleira dixo, sí, alcalde, aquí nos, en ámbitos de humanización de rúas urbanas, aínda que sean autonómicas, non executamos nada que non sea a través dun convenio. Cando queira. Así lle dixen, cando queira. Temos que poñer o 30%, poñemos o 30%. Pero que desde a última xuntanza, que foi o ano despois do Covid, creo lembrar, nunca, nada máis supemos. Nada máis supemos. E a solicitude da actuación entre a Lanzada e San Vicente, tanto de lo mismo. Todas as veces que tuve a ocasión de reunirme coa conselleira titular e co presidente da Xunta, yo trasladamos. É que non hai unha resposta. O único que conseguín é que a conselleira un día me dixera que o tramo entre a Lanzada e San Vicente do Mar debería de incorporarse dentro dun plan de sendas pionís en estradas autonómicas, como se ten feito ahora mesmo en Vilanova, como se ten feito o tramo este que estou a falar en Vilalonga, ou como se ten feito en Vilalonga, entre Vilalonga e Sanxenxo, ou como se ten feito entre a Lanzada e Portonovo, que claro, o Grove quedara fora dese plan marco. E digo, vale, pois desde xa, ao día seguinte desa reunión, trasladeille unha solicitude á conselleira pedindo que se incorporara o trazado Lanzada a San Vicente do Mar no plan marco novo que se aprobaba ahora 2023-2027. Eso está presentado por rexistro na consellería. Creo que xa non poden ter excusas. E hai fondos, son máis de 3.500 millóns de euros. De verdad que non hai así a bola pluma, 3 millóns de euros para meter na Lanzada, 2 millóns de euros para meter en Luisa Mestre. Eu tamén me pregunto por que non se fan eses investimentos. E xa, dúas cuestións. Sí que compre traer unha moción aquí. É unha competencia autonómica e é unha forma en que o pleno do Concello do Grove se ten que pronunciar. E volvo a agradecer aos 3 grupos políticos que anunciaron, igual que nós, o voto a favor, porque isto nos dá máis forza. En canto a xuntanza, pois miren, desde o mes de outubro ata hoxe, creo que temos solicitada xuntanza coa Consellería, que ahora se chama de Vivenda e de Planificación de Infraestructuras, pois voulle dicir que cada mes e medio mandamos unha solicitude. Outras tantas ao presidente da Xunta de Galicia. E non terei ningún problema en que se algún momento nos dan esa xuntanza, decirles que irei acompañado dos voceiros ou representantes dos grupos políticos que teñen representación no pleno do Concello do Grove. Habitualmente, tamén lles adianto, habitualmente dan unha reunión co alcalde. Non abren a posibilidade de máis. Non teño ningún problema, pero que dende o mes de outubro nin a primeira resposta. Nos baseamos tamén nun respeto institucional entre administracións. Eso de vamos a la Santiago os 4, home, por poder podemos ir, incluso poñer o coche. Pero, para qué? Aquí creo que ten que haber o respeto institucional que o Concello do Grove se merece, porque, e non vou entrar en debates, porque xa sei que se vai a ir, porque Cacabelo se enfronta a Xunta de Galicia e polo tanto... No, miren, eu estou vendo ahora ao señor Rueda como lle está pedindo ao señor Sánchez, presidente do Goberno de España, xuntanzas, como lle está pedindo unha serie de actuacións e de competencias. Eso que pasa? Que Rueda está enfrentado a Sánchez? No, o señor Rueda é o actual presidente da Xunta de Galicia e como representante de Galicia lle pide unha reunión ao señor presidente do Goberno de España para intentar resolver proxectos e inversións para Galicia. Pois eu, como máximo representante dos veciños e veciñas do Grove, elexido democráticamente, fago o mesmo. E creo que de todos é perfectamente comprensible que como alcalde solicite
actuacións, solicite o cambio da tubaxe de agua, solicite o Porto Deportivo, solicite o Porto de Porto Meloxo, solicite a Esplanada do Corgo, solicite o Luís Amestro, solicite... Eu estou solicitando e pedindo reunións. E, sinceramente, chega un momento que sí, que hai unha paciencia política de por que no Grove a Xunta non está investindo. Eu pensei que non pertenecíamos a Galicia, con isto remato. Pero despois de moito estudiar, me din conta que sí, que somos Galicia tamén. E no 18 de febreiro votamos, os do Grove votamos pola autonomía, as eleccións autonómicas, igual que calquer vila de Galicia. Iso quererá decir que o Grove pertenece a Galicia. E o señor Rueda, na noite electoral, despois de acadar 40 diputados, dixo moi claramente: gobernarei para todos os galegos. Todos. E en ese todos, o Grove ten que estar, porque o Grove é Galicia. E eu me vou a fiar da palabra do señor presidente da Xunta de Galicia. A estas alturas da vida política, o mellor sigo sendo moi inocente, pero voume a fiar. De tal xeito, que sí creo que era necesario aclarar estas cuestións que se trasladaron aquí, pero o máis importante de todo é o fondo, a cuestión. E creo que aquí todos estamos de acordo, e o agradezo, en que solicitemos o arranxo e o cambio, máis que arranxo, o cambio e a mellora da estrada lanzada a San Vicente, PO 317, e o tramo Luís Antonio Mestre, PO 316. E en eso podemos estar totalmente de acordo todos, como dicía ao principio, independentemente das posibles diferencias ideolóxicas que podamos ter. Abrimos un pequeno turno de intervención, se así o consideran. O primeiro, o señor Leiva, que ten pedido a palabra, e despois procedemos a votar. Bueno, sí, gracias por concederme a palabra. Primeiro, respecto ao bloque, nos extraña que non voten a favor. Sobre todo respecto á calle Luís Antonio Mestre, porque presentaron vostedes unha moción antes, o sea, noutro pleno, o Partido Popular, sendo coherente, como estamos sendo hoxe, votamos a favor. Era outra reivindicación á Xunta, mas creo que non entendemos por un apoio. Pero, bueno, independientemente deso, respecto ao que dixo... Unha apreciación, creo que dixeron que iban a votar a favor, Sí? Sí. Perdón. Sí, iba a proceder. Pido disculpas, Anselmo. Que non entendían a moción, pero que ao final dixo que sí que iban a apoiar. O sea, máis ben referíame a que non entendían a moción, pero presentaron unha. Prefiro que... respecto ao que digo, bueno, a mí gustaríame que na moción do PSOE, como dixen antes, que non agora, porque o comentín eu, que incluíse todos esos outros concellos de distinta cor do PP, que tamén foron beneficiados pola Xunta. Teralle que preguntar aos seus colegas en que van tantos millóns, se non é para infraestructuras, para humanizacións, etc. Bueno, a verdade é que eu creo na súa capacidade, señor alcalde, como fixo as beiras dunhas eleccións, cando foi consellera por consellería, pedindo informes para que lle aprobaran o Pexón, consegueuno. O sea, vostede ten capacidade, e tú, pídolle esa mesma forza para conseguir tamén que Luís Antonio Mestre pois se leva a cabo e se ejecute como todos queremos, pero tamén se vota en falta que diga nesta moción que vai a presentar un convenio ou que vai a propoñer un convenio á Xunta de Galicia, porque aquí están pedindo todo, e se está olvidando tamén do que recordaba a moción de antaño do bloque, as tubaxes, o que vai soterrado. Que pasa co que vai soterrado aquí? Parece que é simplemente un lavado de cara. E finalmente, dicirlle que, pues bueno, habrá que botarlle a culpa a mala sorte, porque durante o bipartito tampouco a Xunta de Galicia, gobernado polo PSOE, o bloque tampouco fixo ninguna diversión aquí. Gracias. Sí, alguna intervención máis? Sí, señor Noia. A ver, eu, máis que nada, decía o tema de que a que ven esta moción, porque que esta moción xa é unha moción repetida. Acabamos, Pablo, de sacar ahora mismo o tema, é dicir, nós xa fixéramos unha moción sobre isto, que xa fora aprobada tamén, creo que por unanimidade, non sei se... Pero é que, ademais, non reclamámoslo nos orzamentos da Xunta. Reclamamos que se incorporara nos orzamentos da Xunta. Vale, o sea que eu o que me refiero é que ao mellor bastaba con daquela facer funcionar a moción, non? Xa que se aprobou e non empezar a dar voltas, porque agora dá a impresión de dar un paso atrás para despois dar un paso para diante. Eu referíame a eso. Por outro lado,
A ver, as responsabilidades xa non importan, o que importa é que se solucione o tema. Pero levamos 10 anos aí entre pexón, no pexón, tal, eso que se solucione o tema. É fundamental aprobar o pexón polo tema de facer o desvío dos camións, non? Refírome a eso. Unha inversión, o señor Leiva, o señor Cacabelos, unha inversión que arranxe a Luisa Mestre, pero que arranxe con futuro, desviando o tráfico pesado antes de entrar ao Grove. Gracias. Moi ben, gracias. Bueno, en ese, a precisar, o tema do pexón aí, que está aprobado provisionalmente e que volveremos a traer en canto patrimonio, pois, tal como tuvemos na última xuntanza, nos informe, creo que favorablemente completamente o documento, a solución do tráfico pesado, o pexón tampouco é que se buscaron moitísimas alternativas e a maioría delas, por non dicir todas, prácticamente non son viables económicamente e moitas veces técnicamente, pero bueno, eso é outro debate. E non me resisto a facer unha precisión, señor Leiva. Bipartito, solamente unha das moitísimas actuacións que fixo. Xoán 23. Xoán 23 foi feita no momento en que gobernou o bipartito na Xunta de Galicia. Por certo, ampliación de aceras, aparcamentos, alumeado, turbaxes, novo firme, por certo, financiado o 100% pola Xunta de Galicia. O 100%. Pero bueno, procedemos, polo tanto, a votar a moción presentada polo Grupo Municipal Socialista. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos, polo tanto, agora ao punto, non habendo máis mocións de urxencia, pasamos agora ao punto, madre mía, rogos e preguntas. Señor Otero, a ver se baixa desta vez dos 20 e pico. Sí, vale, baixín porque teño os compañeros tamén. Ben, quería comezar pois pola a rúa das Caldelas, a que hai xunta pois, a de Toro para dentro. Pois os veciños dali pois, estamos reclamando que non hai ninguna actuación feita nesa zona e que moitas veces a maleza pois, impide pois, o tránsito dos vehículos para as súas vivendas. Incluso pois, a posibilidade de ampliar a estrada hasta outra saída. Entón, pois, que se faga alguna actuación, porque están vendo como nos alrededores se está actuando, pero nesa rúa, a pesar de haberlo prometido, polo que nos din que lle prometeron unha actuación, pois non se está facendo nada. Outra pregunta era referente ao local social de Reboredo, porque se inaugurou a finais de 2023, daquela criticamos que estaba guetada pois, a pasarela de entrada, que tiña unhas fendas, que se lle reclamara a empresa que executou as obras que o solucionara. Se nos dixo que había que esperar a que repisara o piso para ver se aparecía alguna greta máis, pero bueno, que desde novembro pois, xa pasaron meses e siguen esas gretas sendo utilizado por moita xente e sigue estando en ese estado e ninguén actuou sobre ese local. Outra é que, bueno, por fin vimos que se publicaron as bases dos quioscos das praias, pero sí que temos tres cuestións que nos sorprenderon. A primeira é que non se sacou na mesma licitación o quiosco da Toxa, queríamos saber o motivo por que non saiu ese quiosco, que sería todos os anos, e se vai a sacar e cando. E dúas, dentro das bases que se exixen aos licitadores, hai dúas cuestións que nos sorprenden. Unha é a prohibición de emprego de megáfonos e aparellos de son, non autorizando a facer concertos ni eventos similares de ningún tipo. Cando sempre se facían, entenderíamos que se fixera unha limitación de horario ou o que fora para non perturbar aos veciños, digamos, en horas nocturnas, pero que non se permita poñer unha musiquiña e un tal nos quioscos que sempre se fixo, pois chocounos, queríamos saber os motivos. E outra é, que esta sí que nos sorprendeu máis, é que se obriga a instalación de aseos de carácter público para todos os usuarios da praia onde estean. O sea, deixamos de prestar o servicio municipal que se prestaba para que o preste pois, unha empresa privada a conta dunha licitación pública. Eso pareceme pois, bastante... non me parece normal que se exixe este tipo de cuestión, porque o Concello estaba prestando servicio en diferentes praias e debería seguir prestando e non obrigar aos licitadores a que atendan a toda a praia e teñan os aseos limpos en condicións durante toda a xornada laboral. Entón, queríamos saber a que atenden estas tres cuestións e
pediríamos que se busque unha solución moito mellor para estes dous puntos que nos parecen bastante bochornosos. Por outro lado, iba a preguntar polo cruce entre a Rosalía, a Igrexa e a Avenida Portugal, porque non sabíamos se había rotonda ou non. Hoxe xa me dixeron que estaban pintando que era o arillo da rotonda, parece que hai rotonda. E digo isto porque se baixan dende a Igrexa cara a esa rotonda, non hai ninguna sinal que indique que hai rotonda. Hai unha sinal de 40, unha sinal de cedo al paso, pero non hai sinal de rotonda. E a non estar pintada, pois había un pouquiño caos nesa zona. Certo é que polos dous outros lados sí que hai sinal, a que está cerca da de Mascato, a verdade que queda bastante lonxe, debería se aproximar máis para que se vexe, pero esperemos que agora que a xente sepa que ten aí unha rotonda que faga uso dela, da forma que ten que facelo, digamos, e que se coloque a sinal que corresponde na zona da baixada da Igrexa, pois cara a esa rúa. Por outro lado, queríamos preguntar, vimos que esta semana pasada se anunciou que, se pechou xa o asfaltado da rúa Xesteiriña. Entón, a colación deso queríamos preguntar que pasa co camiño de Conreibo, na praia de Conreibo. Temos pedido un expediente da supuesto desvío que propoñía a empresa que se apropiou, digo así, apropiou do camiño, pero a día de hoxe non teño constancia, non se me presentou ni se me facilitou ese supuesto proxecto, dende aí creo que, desde que comezou este conflito, que debe haber casi un ano. Entón, quería saber como está esa situación, e cando se lle vai obrigar a abrir ese camiño á empresa que se apropiou do mesmo. Por outro lado, cando se vai tomar control do acceso ás rúas peonís, porque cada vez é máis sangrante a forma en que os vehículos non veciños das zonas peonís acceden polas rúas. O exemplo da zona de Moreno, todas non vou dar nomes porque son todas, e recordo que había unha norma dentro da ordenanza da Policía Local onde se indicaba que se iba a pintar en diferentes cores, darlle unhas tarxetas de cores, pero, tampouco valdría de nada se non hai despois un control que evite que haga todos eses accesos de vehículos, que, entre outras cousas, está provocando que se levanten moitas das baldosas que están sin levantar. E xa engancho con seguir arranxando ese tipo de losetas, porque agora cada vez hai máis levantadas en todas as rúas. Logo, volvemos a preguntar en que situación está o cargador de vehículos eléctricos de Alexandre Bóveda, se sigue gratuito ou xa de pago, ou que xestión se está facendo, canto ingresa o Concello por ese uso, porque sabemos que hai vehículos que usan. Tamén é certo que hai usuarios que queren usalo e non saben como, non hai ninguna indicación ali da forma en que se debe usalo o cargador, entón, pregúntanos de que maneira ou que se instale algo que indique como se usa. Quedan poucas, Outra das preguntas é relativa, xa que non respondeu cando fixo mención a nosa compañeira, é a RPT. Como está a RPT? Levamos 15 anos, prácticamente, porque foi no mandato 2007-2011 cando o noso compañeiro Lamelas iniciou a primeira RPT, e a día de hoxe seguimos sin RPT. E queremos saber como está a RPT, porque é o que vai solucionar moitos vai iniciar a solución de moitos dos problemas laborais que hai no noso Concello, laborais de traballadores do Concello, digamos. Logo tamén nos preguntan algúns veciños a que debido unhas marcas que estiveron realizando na Rúa Guieira, facendo diferentes marcas, queríamos saber a que corresponden esa situación. Logo, que se tome unha solución cambiando a sinalética ou unha pintada no chan que indique que non poden circular por esa zona para os camións que baixan por Luisa Mestre a pasar locura. Digamos, ao final chegan ao cruce e atopase con bastante follón para poder dar volta e volver ao seu carril que teñen que coller. Entón, que se unha sinal máis alta, porque vai aparecer non ven a sinal dentro do camión, ou algo pintado no chan que lles obrigue a desviarse para a zona que teñen que facelo. E, por último, non nos enteramos moi ben da resposta que dou o peixón, porque sí que se anunciou hai 2-3 meses que xa iba a vir a pleno, era inminente a chegada ao pleno, e iba a ser no pleno, creo que hai 2 meses, e a día de hoxe non hai peixón e non sabemos nada del. Entón, non da miña parte, nada máis. Señor Meis.
Boas, de novo. Non sei canto tempo levamos solicitando un paso de peóns en Meloxo da Riba, sobre todo para pensando nas crianzas que van para o colexio Conveniño, pa semana, como a todo. Xa que falamos de Meloxo, preguntar como está o estado da obra desa rúa, da obra de Meloxo, que tanto anunciaron o ano pasado. Dixeron que no mes de xuño empezaban a falar cos veciños, pero claro, non dixeron de que ano, supoño que será este xuño, cando empecen a falar cos veciños e se leve a cabo, bueno, para a cesión dos terreos, vayan co proxecto e se leve a cabo dunha vez antes de que sigan rompendo tuberías como levan anos soportando os veciños, sobre todo desa rúa, pero tamén os que pasamos por ela casi a diario. Preguntar tamén, na rúa Conchases hai xa falamos no pleno pasado de que hubo un problema por uns camións que pasaban, que daban nunha casa, e a solución que se fixo foi apuntalar uns conos a ambos lados da rúa, e eso que está conlevando é que non pasan os carrillos, non pasan sillas de rodas e teñense que botar a carretera a andar. Non sei que ten que ver eso con camiño escolar seguro. Entón, hai que dar unha solución porque non pode seguir ese tema así. Despois, os consellos sectoriais, outro mes máis, levamos un ano, nin mesa de comercio, nin Consello Local de Deportes, nin turismo, nin mesa de cultura e patrimonio. Indo a eso, vamos a falar de deportes. Que pasa coas subvencións dos clubs deportivos? Que sepamos a día de hoxe só un club cobrou. Ao resto alégaselle que lles falta documentación, pero ningún club ten a día de hoxe notificación de que documentación é, porque ninguén lle notificou nada. Ou eso é o que nos chega a nós. Falando deso, pois xa nos din, polo menos o anterior concelleiro de Deportes facía a gala do deporte. Este, nin eso. E, pola miña parte, nada máis. Ben, máis intervencións? Señora Lamas. Hola, boas tardes. Bueno, eu falando co tema do auditorio e o vandalismo que houve no auditorio, non sei se estou certa no que vou dicir, pero eu penso que en algún momento se colocaron unhas cámaras de grabación, pode ser, fora. Si non, non sería ninguna mala idea, porque isto cada día vamos a peor, e non é un momento puntual, porque xa houve varias actuaciones de vandalismo nesa zona. Entonces, ocio nocturno. Creo que hai unha orden de actuación para a policía local do 12 de febreiro deste ano, na que o señor alcalde lle ordena ao xefe da policía tomar unhas medidas oportunas para asignar axentes da policía local para inspeccionar locales nocturnos, en días como viernes e sábado. Quería saber como e cando se están realizando esas inspecciones, si realmente temos este servicio e como vamos a gestionar de cara ao verano. Porque, claro, acercas a época de verano e sempre nos encontramos co mesmo problema. Despois teño aquí tamén anotado as fontes que hai no pueblo. Por exemplo, la de los caballitos, que nunca bota auga, que os veciños sempre me paran para preguntarme por que non funciona a fonte. Aquí detrás hai outra que non sei xa, cando estuve hai 8 anos, se iba a proceder a limpar, a arreglar e intentar pola en funcionamiento. Hai detrás, nestas calles por aquí detrás, non sei se existe, se non, xa non existe como fonte. Bueno, pero a dos caballitos sí existe como fonte e non bota auga. Vale. E despois, esta pregunta xa a fixen ao señor alcalde, pero quero saber a
a estas alturas de como vai a película do Obradoiro de Hostelería. Si xa temos profesor, si xa temos un sitio onde continuar co Obradoiro, porque claro, esas persoas que están realizando o Obradoiro están preocupadas precisamente porque lles dixeron, insisto, en que se non acaban o Obradoiro non se lles van a expedir os certificados de habelo feito. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Máis intervención, señor Mariño. Nada, moi rápido. Continuando o que dixo o compañeiro Anxo, das subvencións dos clubes, sí, cheganos a mesma información de que non teñen resposta sobre o que lles falta para poder adquirir a subvención e aumentar a petición a saber cando sacarán as bases das próximas, vale, para que non nos pille o toro outra vez. É relacionado con seguridade, pois si está previsto aumentar a policía, si os socorristas queda aí a cousa ou si hai intención de aumentar, porque o que se vai facer creemos que é insuficiente, é un grave risco para os que aquí veñen. Nada máis. Ben, máis? Señor Leiva, e despois, señor, sí. Sí. Bueno, gracias. Non lle vou a preguntar sobre o personal do Departamento de Urbanismo. Porque creo que está encauzado, quero creer. Pero bueno, a verdade é que cando nos reunimos para aprobar estas partidas me quedou no tinteiro e non sei se é a vostede ou ao señor Outeda a pregunta. Tranquilo. Vamos a ver, vamos a comprar un camión de lixo que vai a costar 240.000 euros. Aquí pon. Entonces, hai unha queixa generalizada na veciñanza de que os contenedores pois desprenden un mal cheiro. Bueno, eso é notorio, é público, nunca mellor dito, porque pasas ao lado e apestan, literalmente apestan. Entonces, eu non son un técnico en camións, obviamente, pero según parece hai algún tipo de camión que a recolle e os limpa con auga interiormente e os repón outra vez. Quería saber que se temos este presupuesto tan amplio para un camión de lixo, se se pode solucionar co camión, e se non, pois que se solucione manualmente cada vez que se limpan os contenedores, porque a verdade é que é algo nauseabundo moitas veces. Algúnha pregunta máis que teño é referente a estructura, que tamén pregunta moito a veciñanza, a estructura que hai a continuación da torre, que o esqueleto que está por detrás da torre, todos sabemos cal é, non sabemos de quen é, pero todos sabemos cal é. Entonces, que si se vai tomar algún día algún tipo de medida para quitar esa defesio de aí, basicamente, ou se vai a formar parte de algún tipo de actuación que o elimine. Creo que nada máis. Bueno, o do Pexón xa chove sobre mollado, xa o comentaron o resto de compañeiros. Gracias. Gracias, señor Noia. Pensín que se facía automático. Vai haber un plan para evitar que se aparque de calquera xeito alrededor das praias que están en San Vicente no Carreiro e toda esa zona, normalmente bastante protexida naturalmente, deberíamos polo menos protexela máis. Acaban aparcando coches nun lado e noutro e a veces con problemas para as propias familias que viven por ali para sacar os coches. Nada máis. Moi ben. Gracias. Diríalle aos meus compañeros e compañeiras que os que queran falar para responder que levanten a man. Señor Parada. En canto ás subvencións, bueno, o único club que cumplía cando se notificou foi o Amanecer de fútbol, que cobrou o mesmo día que se notificou, e o resto ten de razón que, bueno, teñen razón vostedes,
que algún non lle chegou as notificacións nos defectos que tiñan. Eu no grupo que teño cos presidentes o primeiro día dixen que se puxera en contacto con intervención. Carezo desa información eu tamén. Sei que algúns clubs, por exemplo, o atletismo, hoxe ainda estuven con parte da directiva e me dixeron que iban a renunciar a reclamación porque, bueno, tiña unha factura do ano anterior que sabían que non entraba. O Rasoeiro teña información que, bueno, que non lle entrou un seguro de RC que eles poñían como gasto, e, desde logo, carezco de información en que fallaban o resto de clubs. A min a interventora dixo que yo iba a notificar, porque tamén me comentou de podemos facer de dúas maneiras. Sacar o importe o que teñen dereito cada club, presentando todo como presentaron, ou darlle un plazo aos clubes para que subsanen isto, porque había clubes, é verdade, que perdían un tanto por cen moi importante da subvención. Dixen que se puxeran en contacto con intervención, que era a maneira máis directa. Non sei se todos o fixeron ou non, sei de eso. Onte ainda do MECO se me queixou tamén a parte da directiva, estuvo arriba nun partido, e dixen que, bueno, eles tamén me decían, mira que hubo tempo para que se revisara isto, digo, xa, pero as cousas se revisan cando entran no período de pago. Pedimos eso. Disculpas pola tardanza, porque hai algún club que está moi afogado e o sabemos. As bases deste ano hai un compromiso cos presidentes e presidentas de que van a salir en xuño. Temos unha reunión a semana que ven para que os clubs poidan propoñer cambios, ou sea, posibles cambios nas bases. Son as bases que teñen os seus anos. Había algún club que decía que tiña que entrar nos gastos inversións non, que nos gastos non estaban recoñecidos certas cousas que deberían estar, e dixen, bueno, pues que o podemos valorar e incluso canto vale cada ficha ou revisar un poquinho como está todas as fichas femeninas e masculinas. Gala de deporte é a primeira queixa que teño. Si, viñase facendo hasta agora. Eu non me gustaba como se estaba levando a Gala do Deporte, e máis, a Gala do Deporte empezouse a facer estaba eu de técnico, propuxena, levouse a cabo. Os primeiros anos era algo maravilloso, funcionaba genial, todos se sentían agradecidos. Os últimos anos hai un run sempre na sala que é moi molesto. Non é moi molesto como organizador ou como parte do goberno, é moi molesto para os que suben moitas veces a recibir os premios. Que hai queixas de que sempre gana Tono Campos. Digo, xa, e que como non vai ganar Tono Campos sempre? Digo, se estamos comparando moitas veces que o meu mérito é acabar unha carreira ou con un campeón do mundo, claro, pois podría haber máis categorías. Desvirtuaría tamén un pouquiño as categorías, que fagamos outras categorías. Eu apostei, e o grupo de goberno apostou este ano por volver a facer recepcións aos que consiguen algún mérito, porque creo que en tempo, o sea, cando se acaban de conseguir, ou a semana seguinte, pois ten máis trascendencia que esperar a Gala de Deporte de maio. Poñemos exemplo agora, o Unión Infantil, que ascendeu de categoría gañando a Liga. Si a Gala do Deporte xa se fixera en abril, pois daríamos un recoñecemento no abril do 2025. Pois penso que o mellor, pois, bueno, que lle damos máis importancia a estes pequenos éxitos que poidan ter os alivins ante do Rasoeiro ou, bueno, gran éxito de Mecos con campeonatos de España. Penso que que se lle dá un pouco máis de relevancia e os rapaces se sinten mellor. Para a semana reúno cos presidentes dos clubs, trataremos este tema. Seguramente, si tuviéramos os consellos locales, igual sí que estas queixas salían, e miraríamos que facer co Gala de Deporte. Pero xa digo, parecíame que nos últimos anos había que non darlle unha volta, sino ver si tamén é necesario facela anual, porque moitas veces quedan categorías desertas. O sistema que hai é que cada un propoña. Facelo de maneira objetiva é moi complicado. De maneira objetiva teñen que gañar os que máis méritos, e moita xente síntese pouco representada. Que o Viqueira consigue un éxito grande e dicir, claro, que Breogán este ano outra vez 3 campeonatos tal como o club. Entonces, bueno, temos que dar unha volta a como facer isto, e seguramente será a través dos consellos. Eu para a semana teño unha reunión cos presidentes por
polo tema das subvencións, que o compromiso do Concello é o día 3 de setembro que estén publicadas, o sea, as bases publicadas en xuño e o día 3 de setembro que poidan presentar xa todos os clubs os gastos que tiveron este ano para que cobren a subvención en tempo e forma, cousa que non leva pasando os 2 últimos anos. Moitísimas gracias. Ben, máis, señor Outeda. Boas noites a todos e a todas. En resposta á pregunta que fixo o voceiro de Izquierda Unida sobre o camiño das candelas, non sei que lle puderon pasar esa información, pero dir da semana pasada que se está limpiando ese camiño e acondicionando. Se empezou pola parte de Ardia para rematar Sontade de Oro. Non sei se estarán agora polo media, pero estuve ali os xoves e estaban á altura máis ou menos da casa de Tono, Tono Campo, non de Mascato, por aquela zona o viernes. Así que estamos en ello. Vale. E, señor Domínguez? Dale. Non lle din. Hola, boa noite. O local social de Reboredo, é verdad, hai que visitarlo coa aparelladora, pero está sola, está tan liada que, bueno, buscaremos un momento para que vaya a revisalo. En canto ao cargador de Alexandre Bóveda, é certo que de momento é gratuito porque é moi pouco custe que lle supón ao Concello, pero é tan fácil usalo como enchufalo. Algúna xente ten bastante problema e incluso algún traballador do Concello foi a propósito porque parece que é bastante máis fácil do que pensa algunha persona, o sea, só hai que enchufalo, non dá maior problema. Con respecto ao pago, creo que xa falamos nunha ocasión que estamos pendientes dos que vai a licitar a mancomunidade e tamén os que colocaremos coa gastromeca para que a licitación sea para todos e non ir troceando contratos de cada un. O sea, é un pouco lento, pero si se fará para todos en conxunto, porque é un proceso de contratación aberto. Parece que non teño nada máis. Con respecto á Rúa Guieira, preguntarei, pero probablemente sea algo de telefonía móvil, algunha rede. A fonte de Confín tomamos a decisión, xa falamos varias veces no pleno, porque ten un consumo tremendo de a veces 3.000 euros cada mes eléctrico. É tremendo, entonces, bueno, tomamos a decisión porque é unha barbaridade. Non hai moito, estuveron algún técnico e algún traballador do Concello tratando de darlle unha volta a ver se cambiando o equipo podemos reducir ese coste. Pero, se non, me parece que temos que ser coherentes e pensar que non nos podemos permitir eso. Con respecto ao camión, señor Leiva, dicirlle que non ten nada que ver un camión con outro. Un recolle e outro lava. Son dous camións diferentes. Sí, sí. Bueno, sí, hai camións que valen. Sí, sí. Este non, porque o coste sería tremendo. Nos gustaría que fora eléctrico e moitas máis cousas, pero non. De feito, a propia empresa que os lava ten dous camións e en outros concellos igual. No tema de residuos suelen utilizar dous camións, un para lavar e outro para recoller. As propias empresas que facilitan os servicios nos concellos. Desconozco se o hai, probablemente sí, pero eu non o vin nunca. E, bueno, con respecto ao meu, creo que non me quedou nada atrás. Moitas gracias a todos, boa noite. Vale, pois continuo eu, entonces. Quioscos de praias. Primeiro, o quiosco da Toxa é un quiosco que está xerando moitísima polémica en canto a queixas veciñais dos veciños colindantes a ese quiosco.
Bueno, aquí se podría debatir moito se é polo quiosco, se é pola xestión que se fai do quiosco ou ambas as dúas. En todo caso, primeiramente, tuvemos reunións con diferentes colectivos, precisamente de veciños e propietarios da Toxa, donde nos trasladaban as queixas. O propio Servicio Provincial de Costas tamén nos trasladou moitísimas queixas que les habían recibido, e a primeira decisión foi apartalo da solicitude do resto dos quioscos para Costas. Despois de analizar a situación, entendemos que o problema igual non é tanto o quiosco, senón as condicións e os plegos que se teñen que impoñer e a xestión que se ten que facer dese quiosco, de tal xeito que no trámite de solicitude dos quioscos de praias ese quedaba fora, pero se fixo unha adenda, se solicitou a Costas, que fai pouco tempo nos autorizaba a sacar ese quiosco. En calquer caso, a xestión dos quioscos ten que ser máis rigurosa de todos os quioscos que salen en dominio público marítimo terrestre, es decir, como conhecemos aquí os quioscos das playas, porque así tamén nos lo está reclamando Costas. A intención é que redactemos un pliego específico para o quiosco da Toxa, que vai ser moi estricto e que se vai ter que cumplir de xeito riguroso. Co tema da música, pois non é unha cuestión nosa, nin unha decisión nosa, é unha cuestión de Costas. Xa anteriormente se recollía que non se permitían música na praia, de feito hai normativa que establece que non se pode facer música na playa. Bueno, se está facendo un pouco a vista gorda, pero este ano cumprimos estrictamente o que nos traslada Costas. Como moito estamos facendo unha consulta que trasladaremos a Costas de si este tipo de establecementos en algún horario determinado pode poñer fío musical, pero nunca vai a poder haber concertos en directo como había a toda agora, que de feito era un dos problemas e dos motivos das maiorías das queixas, non só da Toxa, sino da maioría dos quioscos das playas. En ese sentido, aí o recolle. Costas exixe que haxa aseos nos quioscos urbanos. En ese caso estaría a Toxa e posiblemente a Lavaxeira. Pero é certo que nos vimos detectando fai moito tempo moitos problemas na xestión dos aseos. Por poñerlles exemplos, hai quioscos que o servicio de praias remata normalmente ás 9 da noite e, tal como salen as bases, os quioscos poden estar abertos hasta as 12. Por certo, dos poucos concellos que alongamos tanto o horario de apertura. Problema, durante a época, os horarios, a franxa horaria onde os baños públicos, que por certo van a seguir abertos en todas as playas, os baños públicos non se pechan, que pasa na franxa horaria onde os baños públicos hai que pechalos, se limpan, se pechan e os quioscos siguen funcionando? Que ocorre nese caso? Pois hai que exigir que teñan aseos. Aseos públicos son aseos de uso para a xente que teña os quioscos. E por iso o exigimos, porque nos está xerando problemas serios de xestión desa cuestión. En algún momento ofrecemos a posibilidade de algún quiosco debaixo a súa responsabilidade, unha declaración de responsabilidade de cederlle chaves para o uso dos baños fora do horario que non están abertos ao público, pero coa condición que cando eles pechen o quiosco, o baño ten que quedar exactamente igual de limpo que o deixan a limpeza do concello. E se negaron a eso. Bueno, pois se te negas, a única solución é que ti poñas un baño, e así o que como se está exixindo a todos. Despois, o tema da rotonda, falaremos co policía e co almacén de obras para revisar ese cruce Iglesia Rosalía Avenida de Portugal. Fixamos, é certo, asfaltado en Xasteiriña e na travesía de Portomeloxo. O expediente do camiño, pois, trasladaremos, porque si é certo que a empresa que está ali solicitou un proxecto de licencia da depuradora e, paralelamente, no propio expediente presentou unha proposta de apertura dun camiño de un ancho de 6 metros polo trazado da súa finca, que o abriría e despois o cedería ao Concello de Grove como camiño público. Eu tuve algunha xuntanza con algúns veciños donde
Inicialmente había un principio de acordo con que eso era unha solución consensuada por todos, ahora parece que non é así, de tal xeito que tocará outra vez xuntarse cos veciños para valorar esa solución. O vial ten que estar aberto, expedito. Nos mandamos varias veces a policía e ali así o informa. É certo que pasa entre as dúas propiedades privadas, que a propiedade depuradora e a finca que se utiliza co aparcamento, pero a todo agora ali creo que nada impide usar ese camiño. Non está pechado, non está pechado. Hai problemas? Sí. Hai discusións? Todas, pero o camiño non está pechado. Control de acceso de zonas pionís. Bueno, por todos é coñecido que non temos o número de policías que nos gustaría ter. O Concello de Grove debería ter, creo que por ratio de poboación, en torno aos 21 policías. Nos mellores momentos tuvemos 17, hoxe en día temos menos. De tal xeito que non chegamos a todo. Opcións, bueno, pois a tecnoloxía sí que nos pode permitir o control de acceso ás rúas pionís e iso que estamos valorando. Concretamente, posiblemente, estamos valorando diferentes proxectos e orzamentos para incorporar un control de acceso ás rúas pionís con cámaras, donde identifica automáticamente os vehículos que están autorizados a pasar a esas rúas e aquel vehículo que non este autorizado automáticamente vai ser sancionado. Sistema que se utiliza en todas as vilas ou en moitas vilas e cidades e pensamos que vai ser a mellor forma de controlar os accesos das rúas pionís. A RPT, pois a RPT que tiñamosla moi avanzada no mandato anterior, estaba para traer a pleno e só dependía dos informes de Secretaría de Intervención, pero non superou esos informes, se detectaron fallas importantes na propia RPT, se falou coa empresa que tramitou e que confeccionou esta RPT, non se chegou un acordo e ahora mesmo, bueno, pois estamos a través dos propios servicios da Secretaría refacendo esta RPT, xa se tivo unha primeira xuntanza con todos os traballadores e traballadoras do Concello do Grove, estás en contacto cos representantes sindicais, confiamos en que nos próximos meses teñamos xa un documento que sí se poda traer a pleno e aprobar e, desde logo, non abandonamos o obxectivo de ter aprobada unha RPT no Concello do Grove, porque aínda que non vai a ser ni a panacea ni a solución a todos os problemas, pode ser unha ferramenta que nos axude a resolver algúns dos problemas laborais que antes facía referencia en algún punto do orde do día. Tomamos nota tamén do cruce do Cura e sinales de tráfico ali para os tráficos pesados. E respecto ao Pexón, fai un mes e medio a consultora trasladou a documentación do Pexón adaptada aos planos técnicamente tal como nos require a Xunta de Galicia e a contestación ao último informe de patrimonio donde nos ofrecía un informe favorable condicionado a cumplir 8 puntos. Nos discrepamos nos 2 últimos puntos porque cambia a clasificación do suelo do chan en 2 áreas concretas, un deles na contorna no núcleo rural da Igrexa de San Vicente, que nos obliga a patrimonio a cambiar eso como solo rústico, de tal xeito que todos aqueles que teñen ali licencias quedarían nunha certa inseguridade xurídica, e despois no entorno no espacio de a fábrica de Escuredo en Porto Meloxo, donde di que eso se ten que clasificar como dotación de equipamento público, o que obliga ao Concello a expropiar, cando ali xa hai dadas licencias, por certo, moitas delas con licencia favorable de patrimonio. Nós en eses 2 puntos non estamos en acordo. O consultor presentou un informe de por que non estábamos de acordo deso. A nosa intención era traerlo a pleno, pero tuvemos ocasión de ter unha reunión con representantes de patrimonio donde, vistas os nosos argumentos, están pola labor de revisar eses 2 puntos, porque os mesmos técnicos cos que falamos de patrimonio recoñecían que de cara ao ter a aprobación definitiva do Pexón para o urbanismo da Xunta é máis doado tramitar un documento que ten un informe total favorable de patrimonio que un informe condicionado onde hai 2 puntos de discrepancia. Están no proceso de revisión, teñen as nosas informes e os nosos argumentos e confiamos sinceramente, despois desa xuntanza, que os acepten e que nos den ese informe totalmente favorable. En ese momento traeremos o Pexón novamente a pleno para aprobarlo provisionalmente. Paso de peóns en Meloxo de Arriba, a que conflúe na intersección con Campos,
bueno, son as dúas rúas estradas provinciais, solicitaremos autorización para que nos permitan pintar aí un paso de peóns. E enlazo respecto á obra de Meloxo, é certo que anunciamos a execución desa obra, o proxecto está aprobado pola Diputación de Pontevedra, pero no momento que anunciamos a execución desa obra, tuvemos unhas eleccións municipales prácticamente fai un ano, 18 de maio, non? 28 de maio do ano pasado, 28 de maio do 2023, e, bueno, os resultados electorais na provincia de Pontevedra provocaron un cambio de presidencia na Diputación de Pontevedra. Eu tuve en ocasión, co gallo da presentación do Plan de Infraestructuras Deportivas que veo a Cominiño, presidente da Diputación, quedar con el a solas e podemos falar deste proxecto. Bueno, quedou en que o revisaría, o proxecto está aprobado, pero falta financiación, sin financiación non facemos nada. E seguramente temos que asinar un convenio de financiación de aportación municipal e Deputación de Pontevedra. Eu confío que o presidente da Diputación e o seu equipo revisen este proxecto, creo que é moi necesario para todo ese tramo e para os veciños que ali viven, por seguridade viaria, por melloras no abastecemento de agua e saneamento, e que seguramente este ano non, pero de cara ao 25 sexamos quen de sacar adiante este proxecto co apoio, lóxicamente, da Diputación, porque é da propia Diputación de Pontevedra. En Conchases xa temos a notificación para retirar eses conos e dar unha solución, estudialo, e, polo tanto, si compartimos de que non está na mellor situación. Mesas de comercio e máis, debería de haber vido este pleno, entón non é a culpa, porque son o que ten que aprobar o orden do día, que ven a pleno e que se acorda. É verdad que a compañeira me lembrou de que tiñamos que traelo e, sinceramente, pois se nos pasou. E os consellos locales non necesitan vir a pleno, polo tanto, pedirei aos meus compañeiros titulares dos mesmos que procedan as súas convocatorias. Compartimos totalmente a situación de vandalismo que está atravesando o auditorio. Esta fin de semana, onte mesmamente, volvemos a ter un problema serio de vandalismo. Aí é certo que non están instaladas as cámaras, pero sí que hai un proxecto para instalación de cámaras, de tal xeito que lle pedín á empresa que asesora a nivel informático o Concello que se puxera en contacto con empresas expertas en esta materia, porque necesitamos un control de videovigilancia para o auditorio e non podemos permitir que pase o que está a suceder. Ocio nocturno, pois non podo dicir que sexa un problema moi grave, pero sí que é un problema que xenera moitas denuncias de veciños, de tal xeito que a idea deste goberno sempre é a compatibilidade do ocio nocturno, do disfrute, co dereito que ten os veciños ao descanso. É certo que esa compatibilidade pois estáse desequilibrando, estáse rompendo e por eso a necesidade de facer eses controis os fins de semana por parte da Policía Local. Terei unha xuntanza con concelleiros de seguridade e co xefe da Policía Local para que me informen de primeira man como avanzan eses informes e ver en que medida temos que tomar medidas cos locales de ocio nocturno. Ese era un pouco o obxectivo e sigue sendo ese obxectivo. De cara a verán, como digo, no punto anterior, non temos non temos o número de policías necesarios para atender as 24 horas a nosa vila, de tal xeito que e non sabía que hoxe o iban a preguntar, porque sempre diña que sempre para hoxe, pois miren, son coincidencias. O delegado do goberno esta mesma mañán, ás 11 da mañán, temos que ter unha reunión para falar da seguridade e da dotación de Guardia Civil. Temos menos policía e a Garda Civil do Grove está a repartir por todos os alnés. Aquí no verán somos máis de 30-40 mil personas, necesitamos seguridade e polo tanto estamos xa axendando unha reunión co seu delegado do goberno e o máximo responsable da Garda Civil a nivel Pontevedra para intentar conseguir a colaboración e apoio da Garda Civil en control e seguridade no Concello do Grove. O Obradoiro de Hostelería, bueno, pois estamos no proceso de cubrir a baixa do profesor e xa temos un preacordo con un propietario dun do local
do Grove. De feito, estamos co contrato que espero que se poda asinar esta mesma semana, de tal xeito que de cara a semana que ven xa fagamos o traslado desde a Lanzada a este novo local, que vai ser aquí en Confín, e que, como ben saben, obrigados porque a partir do 20 de xuño, creo recordar, se poñen en marcha os campamentos de verán da Lanzada por parte da Diputación e temos que deixar as instalacións da Obradoiro de Hostelería, pero sí que xa temos un acordo con o propietario dun local para trasladarnos aí. Bueno, a unión dos puntos anteriores falando da Policía Local, insisto que sí estamos preocupados pola situación de ofrecer o maior número de policías e de Garda Civil posible para ofrecer a mellor seguridade ou esa sensación de seguridade, e co temas dos socorristas, polo de agora vamos a contratar a través desta empresa que gana o concurso 14 socorristas para cubrir a Lanzada, que é certo que é a maior praia de maior afluencia. Vamos a ter socorristas Pipas, área de Reboredo, e despois nas playas do sur, é dicir, Raeiros, área da Cruz, a Raeiros, Pozo, área da Cruz e a playa do Camina. Bueno, pois ter unha vixiancia a través de patrón, socorrista e lancha que nos permita un control de todos eses areais, e a ver se somos capaces a futuro de ir ampliando o número de socorristas, que tamén é algo cada vez máis complexo. E, por certo, me están chivando que a partir do 15 de xuño comenzamos xa socorristas nas playas e apertura dos postos de socorristas e de baño público. Respecto ao esqueleto da torre, pois sí que estamos preocupados, todos sabemos do que estamos falando. De feito, no Pexón, ese espacio se había recollido dentro da actuación Torre de Escuredo, e ese espacio como un espacio de zona verde, o que nos obrigará, unha vez aprobado o Pexón, a facer un proceso e un expediente de expropiación dese esqueleto, aínda que é certo que é un esqueleto que tamén ten expedientes sancionadores e unha obra ilegal, por iso se paralizou, de tal xeito que confiamos en que a propia expropiación se abarate por a propia situación de ilegalidade do propio esqueleto, e a idea e a intención que a futuro eso pase a ser unha zona axardinada de disfrute dos veciños no centro do pueblo, e non ese esqueleto que afea e que creo que a ningún dos presentes nos gusta como está en esa zona. E finalmente ese plan de aparcamentos disuasorios nas praias, estamos falando coa Comunidade de Montes de San Vicente, con algún propietario. Este mesmo sábado o concelleiro Juan Otero máis eu tivemos unha xuntanza con os veciños na área da Gandariña en Reboredo para ver, polo menos, se non temos aparcamento, de que xeito podemos abrir unha salida, unha vía de salida na praia de Pipas e Reboredo, porque é verdad, ali hai dous problemas. Un é o aparcadoiro, pero outro é o colapso que se produce porque se entra e se sae pola mesma ruta. Creemos que vamos ter a capacidade, polo menos este verán, de abrir unha ruta alternativa para facer un sentido único de entrada polas Pipas por un lado e salida pola Gandariña. A futuro temos outro proxecto que creemos que pode ir adiante. A Comunidade de Montes de San Vicente ofreceuse uns terrenos que están na parte de arriba e dificultan o acceso peonil, pero pode ser unha alternativa disuasoria. E a partir de aí, bueno, compartimos a área da Cruz, Carreiro, con Negro, son zonas de moita sensibilidade e protección medioambiental, e sí que necesitamos buscar zonas de terreos de aparcamentos disuasorios, sobre todo a área da Cruz, área grande, os fins de semana pois se fai totalmente insoportable aquela zona, e a verdad que os veciños se queixan porque moitas das veces non poden nin sacar os vehículos das súas vivendas. Estamos en eso. Bueno, a ver se este ano podemos empezar coa solución entre as Pipas e a área de Reboredo. Algún particular amosou o interés de facer de alguna finca algún aparcamento, nós tamén apoiamos esas posibilidades e avanzaremos respecto a outras praias. Moi ben, non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.